O Castelo dos Mouros é un xacemento con dúas grandes fases de ocupación. Unha fase castrexa entre os séculos IV antes da nosa era e I despois da nosa era e unha fase romana entre os séculos I e V despois da nosa era. A escavación de 2025 centrouse en tres sectores diferentes: na terraza intermedia, na terraza inferior e no exterior da muralla. A apertura dunha nova zona de intervención na terraza inferior permitiu documentar novas estruturas, tanto romanas como castrexas, e incluso documentar muros máis tardíos, que apuntan a un uso en época medieval. As numerosas estruturas murarias atopadas indican que a ocupación en época castrexa era intensa, con espazos que estarían dedicados a diferentes funcionalidades. En época romana, parece que estaríamos ante un amplo espazo aberto que quizáis poderíamos interpretar como un patio ou zona de traballo relacionada coa zona lousada localizada ao leste en campañas anteriores. Grazas á sondaxe efectuada na terraza intermedia, confirmouse a existencia de cabanas redondas cara a parte máis alta do Castelo dos Mouros. Na sondaxe realizada na terraza inferior a carón da muralla, recuperouse unha gran cantidade de restos animais que permitirán coñecer a dieta dos habitantes do castro. Mentres que na sondaxe realizada no exterior da muralla, documentouse unha ocupación extramuros de época romana.